Preto dun cento de empregados da Deputación xuntáronse, como todos os anos, para degustar o polvo nas tradicionais casetas do San Froilán. O presidente da Deputación, José Tomé, tomaba asento na mesa presidencial xunto a deputados e os presidentes da Xunta e Comité de Persoal, órganos provinciais que organizan este encontro anual. Na mesa do lado celebraban a súa polvada o Colexio de Enxañeiros Técnicos Agrícolas, entre os que estaba a alcaldesa de Lugo como colexiada nestes estudos.